2028 é a data que marca a Xunta para ter en marcha as obras das 2.000 novas vivendas contempladas no proxecto de interese autonómico de San Amaro, en Pontevedra. Este venres, o Diario Oficial de Galicia publicou a súa aprobación inicial. Está previsto que 1.600 destes fogares sexan de protección oficial. Que tal, saúdos? A Xunta destina a ese proxecto 28 millóns de euros de fondos propios e prevé que o investimento inducido sexa de máis de 380 millóns de euros. Ampliamos de contado despois dos titulares. O presidente da Xunta estivo en Porto do Son este venres para facer entrega de 12 furgonetas ao servizo de gardacostas de Galicia. Rueda destacou esta nova adquisición por parte do goberno galego que permitirá modernizar a frota de vehículos para reforzar o servizo de vixilancia por terra. Os traballadores da Alcampo Vilagarcía mobilízanse contra as súas condicións laborais, poñen o foco na obriga de traballar en festivos e domingos sen incentivos. Consideran que nesas xornadas as grandes áreas tamén deberán permanecer pechadas. Galiza Nova realizou este venres un acto simbólico de protesta no monolito da Praza do Centenario de Ribeira. Denuncia con esta acción o branqueamento da monarquía, unha institución que cualifican de anacrónica e antidemocrática. James Rhodes visita Vilagarcía. O recoñecido pianista británico estivo no Centro Princesa Leticia que xestiona a Asociación Amencer Aspace. Alí estivo cos seus usuarios e tamén cos organizadores do Solifest. Hai unhas semanas o artista enviaba un vídeo apoiando a celebración deste festival solidario. E hoxe estaremos tamén en entregas de premios relacionados co Día do Pai. A Asociación de Empresarios de Ribeira entregou o premio de 1.000 euros da súa campaña que a gañadora terá agora que gastar nun só día. En Vilagarcía, Zona Aberta, tamén entregou os 400 euros da súa campaña para Papá por 10. Pois con todo isto comezamos esta vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Antes de nada, unha lea familiar acaba cunha persoa detida no Porto do Son. O suceso tiña lugar a última hora deste xoves na parroquia de Xuño. Segundo fontes as que tivo acceso Canal Rías Baixas, a persoa detida foi a autora dunha agresión con arma branca a un familiar. O ferido tivo que ser trasladado en ambulancia ao Hospital do Barbanza con prognóstico reservado. A Garda Civil investiga agora as posibles causas da disputa e os motivos que levaron a esta agresión. E como víamos en portada, 2028 é a data que marca a Xunta para ter en marcha as obras das 2.000 novas vivendas contempladas no proxecto de interese autonómico de San Amaro, en Pontevedra. Este venres, o Diario Oficial de Galicia publicou a súa aprobación inicial. Segundo explicou esta mañá a conselleira de Vivenda, está previsto que 1.600 destes fogares sexan de protección oficial. A Xunta destina ao proxecto 28 millóns de euros de fondos propios e prevé que o investimento inducido sexa de máis de 380 millóns de euros. Este é o espazo do barrio de San Amaro en Pontevedra no que a Xunta prevé a construción de 2.000 novas vivendas. Trátase dunha superficie de 21 hectáreas. Dos fogares proxectados, o 80%, algo máis de 1.600, terán algún tipo de protección oficial. Fronte ao fume e os anuncios baleiros e as críticas estériles, dende a Xunta de Galicia está claro que estamos a traballar arreo para facilitar o acceso á vivenda. Estamos construindo vivenda de promoción pública. As edificacións previstas terán unha altura máxima de baixo e 5 plantas. Tamén se contempla a construción de até unha vintena de vivendas unifamiliares. Segundo o proxectado polo equipo redactor, o barrio estará vertebrado polo rego da Ponte do Couto. Estamos a falar dunha inversión de 28 millóns de euros da Xunta de Galicia para esta urbanización, pero dun importante investimento inducido, toda vez que eso xerará a construción, un investimento inducido de 381 millóns de euros e, por suposto, tamén a xeración e mantemento do correspondente emprego. Estamos a falar de 4.000 novos futuros veciños
que teremos neste ámbito de San Mauro. O Diario Oficial de Galicia publicou hoxe a aprobación inicial deste proxecto de interese autonómico de San Amaro. Ábrese así un período de 15 días para alegacións. A intención é que as obras poidan estar en marcha no 2028. Aprobaremos definitivamente este ámbito antes de que remate este ano 2026. Temos xa solicitados os informes sectoriais que son preceptivos, de modo que o vindeiro ano 27 licitemos a urbanización que nos acaban de explicar, para que no ano 28 estemos simultaneando urbanización e edificación. En canto ás expropiacións que serán necesarias para levar a cabo esta urbanización, María Martínez asegurou que son 13 as vivendas que se verán afectadas. A conselleira mantivo onte unha reunión cos veciños. Quen desexe ter unha vivenda de reemplazo lle será ofrecida ben nun residencial colectivo dos que se construirán ou ben en vivenda unifamiliar. Na mentres non se construa, por suposto, dende a Xunta de Galicia sufragaremos o alugueiro transitorio, mentras non estea rematada esa vivenda, poderán elixir tamén, por suposto, o que é a contraprestación económica. Ademais da superficie edificable, o proxecto reserva máis de 67.500 metros cadrados para zonas verdes e espazos libres e case 29.000 para equipamentos públicos cun uso que definirá o Concello de Pontevedra. Ademais, habilitaránse 570 prazas públicas de aparcadoiro e plantaránse ou conservaránse polo menos 2.300 árbores. E o presidente da Xunta desprazouse este venres ao Porto do Son para facer entrega de 12 furgonetas ao Servizo de Gardacostas de Galicia. Durante o acto, no que estivo acompañado pola conselleira do Mar, Marta Villaverde, destacou esta nova adquisición por parte da Xunta que permitirá modernizar a frota de vehículos para reforzar o servizo de vixilancia por terra. A localidade de Porto do Son acollía esta mañá o acto de entrega das 12 novas furgonetas modelo pick-up ao Servizo de Gardacostas de Galicia. O acto presidido polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e no que tomou parte tamén a conselleira do Mar, Marta Villaverde, forma parte do programa de modernización do servizo que está a levar a cabo o goberno galego. A compra destes novos vehículos supuxo un investimento de preto dos 645.000 euros, cofinanciados pola Unión Europea a través dos fondos FEMPA. Este servicio de gardacostas é fundamental. Creo que son uns vehículos magníficos que se engaden a todo o material que tedes, que hai que ir renovando pouco a pouco, porque se utiliza moito, ten desgaste, pero creo que é necesario e, polo tanto, como eu vos decía ahora, estes coches son unha mostra de que intentamos estar á altura do que significa o Servicio de Gardacostas galego e o traballo que face despois. Pero a renovación deste importante servizo non para aí. E o goberno galego xa ten en mente unha nova dotación económica de 3,5 millóns de euros para a fabricación de 2 novas patrulleiras lixeiras e a compra de 2 novos camións grúa para optimizar o servizo de retirada e reciclaxe de residuos no litoral. Na actualidade, o Servizo de Gardacostas de Galicia conta cun total de 87 vehículos que se suman ás 24 embarcacións e aos 2 helicópteros que realizan tarefas de loita contra o furtivismo e a contaminación mariña. Seguimos sendo unha potencia pesquera fundamental. A nivel regional, a maior de Europa. E iso pasa por ter, é certo, barcos pescando por todo o mundo, pero tamén pasa por ter aquí a pé de obra, como se di, moita xente traballando tamén, coidando dende hai moitísimo tempo os nosos produtos do mar para que sigan sendo unha fonte de riqueza e nos sigan identificando esa Galicia calidade da que sempre falamos, pois que decir que os nosos mariscos, o que vos recolectades, é unha das mellores mostras o que a xente identifica máis. Bueno, pois Alfonso Rueda fixo alusión tamén ao momento complicado que está a vivir o sector do mar, polo que fixo referencia ao esforzo do goberno galego en sacar adiante as axudas aprobadas no último Consello da Xunta de máis de 20 millóns de euros para traballar en colaboración coas confrarías en paliar os danos causados polos temporais destes últimos meses. Estamos nun momento complicado, acabamos de acordar no Consello da Xunta de Galicia do luns pasado, esta mesma semana, máis de 20 millóns de euros, 23 millóns de euros para, en colaboración, e agradezo moitísimo a disposición das cofradías, traballar para resenerar todo aquilo que se dañou, que se viña dañando nestes anos e que agora cos temporais destes meses pois resultou todavía moito máis perxudicado. Todo eso hai que recuperalo
Todo eso hai que traballalo e todo eso non solos non o podemos facer. Por lo tanto, volvemos a contar cos profesionais, coa rede de cofradías que temos en toda Galicia, que leva moitísimo tempo organizando a xente que vive do mar. É unha dos sinais de identidade que temos aquí en Galicia. Os traballadores de Alcampo Vilagarcía mobilízanse contra as súas condicións laborais. Poñen o foco na obriga de traballar en festivos e domingos sen incentivos. Consideran que nesas xornadas as grandes áreas tamén deberán permanecer pechadas, pero de estar abertas din que sexa algo voluntario e se lles pague a maiores, porque ademais denuncian estar a cobrar uns soldos moi baixos. Para este vindeiro Xoves Santo, que o centro vai abrir, van convocar unha xornada de folga. Concentración dos traballadores de Alcampo Vilagarcía convocados pola CIGA. Denuncian as súas condicións laborais poñendo foco na obriga de traballar en determinados domingos e festivos do ano. A problemática é que estamos abrindo festivos e domingos que non hai necesidade de abrilos, pero que ademais nos cobramos a maiores, non hai algo para que nos incentive a traballalos. Entón nos obriga, ademais que son obligatorios, obliganos un determinado número de festivos e domingos ao ano. Aquí en Galicia abrense 10 festivos ao ano en total, en festivos e domingos. Nós temos a obligación de traballar 5 e a nosa o que pretendemos é que non se abran eses domingos e festivos. Pero como a Xunta permite estas aperturas, defenden que polo menos se lles paguen a maiores, non teñen ningún tipo de incentivo, eso se lles dá o día libre que lles corresponde a cambio. O que nos demandamos é que por conciliación e demais non hai necesidade de abrir eses días, pero que si se abre, que sea totalmente voluntario e sobre todo que este pago, porque seguramente se estuvera pago, sobrarían voluntarios para traballar, porque non é xa que se nos paga como un día normal, senón que non se nos paga nada. Estamos traballando un domingo e un festivo gratis, a cambio de librar un mércores ou un xoves. Que sexa voluntario, o que se vaya voluntario, que tengamos ese incentivo, o C+, que nos hagan animar a ir, non a traballar gratis, porque realmente non traballamos por un día normal, nos perjudica a conciliación ca familia. O próximo día 2 de abril, Xoves Santo, terán que traballar para esa xornada, convocan folga. Vamos a facer unha xornada de folga por estas reivindicacións, porque vai ser o primeiro festivo do ano que vamos a ter que traballar xa gratuitamente. Tamén hai que recalcar que se traballa gratuitamente polo convenio que firmaron o resto de sindicatos, como son, sobre todo, FETICO, que é o mayoritario, UGT, comisións e demais, pero sobre todo FETICO, que é o que ten o as pola manga. E fan un chamamento á cidadanía que reflexione sobre ir de compras un festivo ou domingo. Sei que moitos clientes creen que nos cobramos algo a maiores e desconocen a problemática que temos. O convenio de grandes almacéns é o único que contempla traballar domingos e festivos sen incentivos. Ademais de Alcampo, acóllense a él outras grandes áreas como Carrefour, Ikea ou Leroy Merlin, entre outros. Galiza Nova realizou este venres un acto simbólico de protesta no monolito da Praza do Centenario de Ribeira. Denuncian con esta acción o branqueamento da monarquía, unha institución que cualifican de anacrónica e antidemocrática. Esta semana o Concello de Ribeira procedía a instalar novamente o monolito da Praza do Centenario que fora retirado durante as obras de remodelación do espazo. Dende Galiza Nova consideran que non se debería ter recuperado este símbolo da monarquía, inaugurado en 2006 polos reis eméritos. Estamos aquí en Ribeira para denunciar a instalación de novo dun monolito que ensalza esa designación real, tamén a figura, non? Un monolito monárquico que ensalza tamén a figura da monarquía española e que tamén xa fora inaugurado, ademais, por Xoán Carlos de Borbón, o corrupto e prófugo da xustiza, non? En Galiza Nova temos moi claro que a monarquía española é unha institución profundamente corrupta, antidemocrática e anacrónica, que non elixiu ninguén, e que é un dos piares fundamentais do Estado español, un Estado español baseado na opresión os povos que alberga da opresión nacional, non? Os membros da organización xuvenil procederon á colocación de varias pancartas denunciando o branqueamento dunha institución como a monarquía e reivindicando unha república galega. Esta actuación do PP de Ribeira, volvendo a poñer aquí un monolito monárquico que nada ten que ver coa realidade nin coa vontade do povo de Ribeira, pois representa esas posicións, como dicía, racionarias, anacrónicas, ancoradas no pasado, non só do PP de Ribeira, senón do Partido Popular tamén galego, que aproveita cada ocasión que ten para amosar o seu servilismo, non, a intereses alleos do povo galego, do povo de Ribeira. Nós creemos que quen verdadeiramente fai avanzar e progresar Ribeira é a súa xente, é o seu povo, que é o verdadeiro motor
económico, social e tamén o garante de progreso para a Ribeira é que Ribeira non medra por designacións reais, non medra por ese tipo de decisións dun rei totalmente alleas ao pobo de Ribeira. Seguimos coa crónica política. O PSDG reclama a Xunta a reconstrución inmediata do muro do pabillón do IES do Porto do Son, que caeu en outubro de 2024 por culpa do mal tempo. O voceiro socialista na Corporación Sonense, Jorge Romero, levou a pleno unha moción pola vía de urxencia instando o Concello a exixir ante a Consellería de Educación a axilización do procedemento para adxudicar as obras de xeito que a comunidade educativa poida recuperar a normalidade e dispoñer dunhas instalacións dignas, xa que actualmente están inutilizadas. A principios de ano, a Xunta anunciaba a presentación de 3 ofertas no proceso de contratación, pero dende entón non se teñen dado pasos para a materialización destes traballos. A Corporación Municipal de Rianxo aprobaba este xoves á noite en pleno de xeito inicial os orzamentos municipais para este ano 2026. O presuposto ascende a 21,1 millóns de euros, o máis alto da historia do municipio. Representa un incremento do 31% con respecto ao de 2024, o último que se aprobaba. A aprobación foi posible grazas aos votos a favor do equipo de goberno, formado en minoría por Rianxo en Común, co apoio dos concelleiros do Partido Popular. Formación a que o Executivo local agradeceu a súa predisposición a impulsar proxectos de interese para a veciñanza e por apoiar as contas municipais. Segundo o alcalde Julián Bustelo, tratase dun orzamento que priorizará aqueles eixos de actuación que veñen impulsando dende o goberno durante estes 3 anos de mandato, poñendo foco en proxectos de futuro que mellorarán a vida dos rianxeiros e rianxeiras. E por outra banda, o Goberno rianxeiro está a levar a cabo tamén estes días o repintado da sinalización horizontal e as marcas viarias na zona da fachada marítima comprendida entre o peirao de Setefogas, onde se sitúa agora a parada de autobuses, e todo o paseo da Ribeira ata a rotonda do Auditorio. A actuación comprende tamén a reorganización da zona de aparcamento situada ao carón do bar Refugio, onde se habilitaron novas prazas de estacionamento. A nova depuradora de Paxariñas que dará servizo a Sanxenxo e Poio iniciou a fase de posta en marcha. Logo da realización das probas de funcionamento, finalizouse a nova conexión eléctrica que permitiu a entrada nas novas instalacións construídas na Edar das primeiras augas residuais destes 2 concellos. Deste xeito, comezou a súa posta en marcha, fase que se vai prolongar durante 6 meses. Finalizado ese período, o Concello de Sanxenxo farase cargo da explotación. Este proxecto enmarcase nun convenio de colaboración entre a CUAES, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica do Goberno Central, e os concellos de Poio e Sanxenxo. En virtude dese acordo, levouse a cabo a ampliación e remodelación da depuradora, que en orixe estaba deseñada para un caudal medio de 10.800 metros cúbicos ao día. Coa ampliación, conta cunha capacidade de tratamento de 16.000 metros cúbicos ao día. Vilagarcía vai conmemorar un ano máis o Día do Pobo Xitano. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra abre unha nova liña de axudas ao sector primario. Son un total de 700.000 euros dirixidos a confrarías de pescadores e a cooperativas agrogandeiras. Uns fondos que os beneficiarios poderán destinar a diferentes investimentos. No caso das confrarías, tamén para afrontar gastos correntes. A Deputación de Pontevedra pon en marcha unha nova liña de axudas para o sector primario. A achega dun total de 700.000 euros foi aprobada esta mañá no marco da Xunta de Goberno Provincial. Para nós o sector primario é un sector fundamental nesta provincia, é un motor de emprego e de economía, e con liñas de axudas como as que hoxe aprobamos, avanzamos na súa modernización para que poidan gañar en competitividade e poidan ir a máis, como está indo esta provincia. A liña de axudas ten 2 vertentes. Dunha banda, destínanse 350.000 euros ás cooperativas agrogandeiras dirixidos a financiar investimentos. Neste caso, a achega máxima non pode superar os 45.500 euros en cada caso.
son investimentos nos que pretendemos que os beneficiarios melloren os servicios da cooperativas, a comercialización, a transformación e valoración das producións, a formación técnica e o asesoramento ou tamén o uso das novas tecnoloxías e enerxías renovables. Da outra, a Deputación destina os 350.000 euros restantes ás confrarías de pescadores. Aquí 100.000 resérvanse para investimentos, 250.000 euros para financiar gastos correntes. O investimento destinamos 100.000 euros do total de 350.000 e poden subvencionar material de vixiancia, equipos informáticos, mobiliario, construcións e formacións. E para gasto corrente, 250.000 para pagar combustible, electricidade, adquisición de semente, gastos de persoal, roupa impermeable ou hidrotérmica. Neste caso, fíxase un máximo de 20.000 euros por entidade beneficiaria. O presidente da Deputación de Pontevedra pide que volva a cordura o concello de Vilagarcía. Luís López lamentou a decisión do goberno local de denegar o permiso para instalar a food truck da campaña O Sabor das Rías Baixas na Rúa do Río. Finalmente está na zona da TIR, titularidade da autoridade portuaria, durante toda esta fin de semana. Pretender cancelar unhas degustacións que estamos a realizar por toda a provincia, porque o alcalde aínda non superou o fracaso da súa xestión por perder unha axuda de 500.000 euros para reparar unha rúa en Carril, pois é unha cousa que denota o nivel do concello. Eu só pido que volva a cordura política a rabella. Tamén di moito de que un goberno da terceira cidade da provincia, 47.000 habitantes, o seu principal eixe de acción estén preocupados por vetar unhas food trucks. Non terá problemas Vilagarcía aos que dedicar o tempo o equipo de goberno. E Vilagarcía volve conmemorar o Día do Pobo Xitano, que se celebra o 8 de abril. O Concello deseñou unha serie de actividades pro fomento de inclusión e a diversidade cultural. A programación relacionada con esta conmemoración xa está en marcha, cuns faladoiros nos centros educativos da cidade dirixidos ao alumnado de sexto e primeiro da ESO. Nesta iniciativa estáse proxectando o documental Mocidade Xitana contra o Odio, protagonizado por dous mozos de etnia xitana durante a súa etapa educativa e o reto de atopar un traballo. Os actos centrais, así todo, arrancarán o día 6 coa instalación da bandeira do colectivo na fachada do Concello. Xa o propio día 8, familias xitanas de Vilagarcía daránlle lectura a un manifesto, acto que terá lugar a partir das 5:30 da tarde na Praza de Galicia. Incluirá tamén distintas actuacións de baile e música e a lectura de poesía. Ademais, a rapazada presentará un mural que naceu deles mesmos, que representa as cousas que unen a toda a sociedade. O día rematará coa cerimonia do Río, un acto conmemorativo floral no que se recorda as víctimas xitanas do Holocausto. Ademais de ter un factor sensibilizador ás actividades, un claro factor sensibilizador hacia a sociedade, tamén teño un factor de recoñecemento á cultura xitana, de poñer en valor a súa cultura e dos dereitos fundamentais deste colectivo, ademais do recoñecemento á diversidade. Moi orgulloso, dende logo, de ser alcalde dunha cidade que considero acolledora, que a considero diversa, que convivimos todos en armonía, que é un día de disfrute, de riqueza cultural para Vilagarcía. Son vilagarciáns, son veciños nosos, e que é unha maneira de coñecer algo que para nós, pois ao mellor non é o habitual do noso día a día, pero é unha riqueza cultural que temos a sorte de telo en España e na nosa cidade. A adega Pacoilola en Meaño é un dos establecementos adheridos ao programa Carné máis 65 da Xunta de Galicia. Trátase dunha iniciativa dirixida ás persoas maiores desta idade. Na actualidade son máis de 900 os locais de todo o territorio que forman parte desta proposta, que ten entre os seus obxectivos favorecer o envellecemento activo e saudable. Nestes establecementos poderán contar con vantaxes como descontos, ofertas ou promocións en diferentes produtos e servizos relacionados coa saúde, o benestar, o ocio e a restauración. O carné máis 65 é de balde para os usuarios sen necesidade de facer ningún trámite nin activación, únicamente debe presentarse nos establecementos. Este venres, o director xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria, Antón Acevedo, visitaba Pacoilola.
De forma totalmente gratuita y de forma automática a las personas que cumplen 65 años en Galicia les enviamos un carné que no tienen que activar, que no necesita activación y que tiene pues más de 1000 establecimientos adheridos en este momento, a través de los cuales pues presentando el carné tienen una serie de ventajas, descuentos pues en viajes, ópticas, audífonos, establecimientos de hostelería, gastronomía, etcétera. Entonces, animar a todos los mayores de 65 años pues a que lo utilicen y agradecer pues a los establecimientos en este caso pues que se han adherido pues su apoyo a esta iniciativa de la Xunta de Galicia, que es una de las medidas más pues que estamos utilizando pues para agradecer a los mayores todo el trabajo que han realizado y poder seguir pues avanzando en un nuevo modelo de cuidados que estamos implantando en Galicia. Agradecer a Antón Acevedo, director xeral de Maiores, a súa presencia aquí en Meaña, a súa visita. Agradecer tamén a Paco Loras que nos permita facer a presentación de o carné máis 65. E felicitar a cada un dos maiores, os nosos maiores, que é un rango de población bastante elevado, todas as promocións e todas as utilidades que poden ter con este carné máis 65. E o doutor Emilio Alba Coello foi elixido como gañador da 14ª edición do Premio Internacional de Oncoloxía Ramiro Carregal. O xurado deste prestixioso galardón, cunha dotación económica de 30.000 euros, vende facer público o fallo co que distinguiu por unanimidade o traballo deste especialista xefe do Servizo de Oncoloxía Médica do Hospital Universitario Virxe da Vitoria de Málaga. Tamén se deu a coñecer o fallo da 7ª edición do Premio a Talentos Emerxentes, dotado con 15.000 euros, que recaeu na doutora Patricia Altea Manzano, científica titular de Organismos Públicos de Investigación do Centro Andaluz de Bioloxía Molecular e Medicina Rexenerativa. Os dous premiados recollerán os seus galardóns proximamente nunha gala que terá lugar en Santiago e a que, como é habitual, asistirá boa parte da comunidade científica, médica e universitaria de Galicia e que estará encabezada polo propio presidente da Xunta. A Pobra ofrece esta Semana Santa unha alternativa de ocio para os visitantes. As actividades relixiosas complementaránse cunha oferta de turismo mariñeiro, patrimonio e ocio para todos os públicos. A programación deseñada polo Departamento de Turismo da Pobra para esta Semana Santa busca ofrecer unha alternativa de lecer para veciños e visitantes ao tempo que pon en valor o patrimonio cultural, histórico e natural do municipio. Facémolo baixo o noso lema, a Pobra do Caramiñal vive a experiencia, porque creemos que as persoas que veñen á nosa vila non só deben vela, senón tamén sentila e vivila. Esta programación ven a complementar a importante tradición relixiosa coa que contamos nas igrexas de Santiago do Deán e de Santa María Antiga do Caramiñal, ofrecendo alternativas de lecer vinculadas ao noso entorno, á nosa cultura e á nosa identidade mariñeira. Desenvolverase un obradoiro de marisqueo o mércores 1 de abril na Praia dos Areos, mentres que os xoves os máis pequenos gozarán dunha xornada de xogos tradicionais no Cantón da Leña. Durante a fin de semana terán lugar 2 rutas guiadas. O sábado ofertarase polo río Pedras e o domingo polo barrio industrial dos Areos. Teremos turismo mariñeiro, xogos tradicionais, ruta guiada polo río das Pedras e unha ruta guiada polos Areos para descubrir o barrio industrial do Caramiñal. En definitiva, trátase dunha programación pensada para que todos os públicos e que combina natureza, tradición, historia e lecer. Todas as actividades agás os xogos tradicionais requiren inscripción previa que se pode formalizar na Oficina de Turismo da Casa Mariñeira. A Asociación de Empresarios de Ribeira entregou este venres o premio á gañadora da campaña do Día do Pai. Anuska Enríquez recolleu o cheque de 1.000 euros que agora ten que gastar nun só día no comercio local. Estivo acompañada por Uxía Núñez da cafetería Odelas, quen repartiu o boleto gañador. Un ano máis, a Asociación de Empresarios de Ribeira volveu a apostar por un único premio de 1.000 euros na campaña do Día do Pai. Recaeu en Anuska Enríquez grazas a unha consumición realizada na cafetería Odelas. Voy a llevar a mis hijos a comer, hay que llevar a las amigas a desayunar a Aldelas, comprar alguna piecita de ropa, algún electrodoméstico y ya poco más. Me acabo de apuntar a la Asociación de Empresarios y primera vez que participo y el primer premio que damos, así que súper contenta, como si me tocaran a mí.
A campaña deste ano bateu récord de participación con 1000 tickets máis rexistrados que o pasado ano. Este ano a balanza de campaña subiron casi 1000 registros máis no que é na página web. Estamos vendo que realmente a xente lle gusta dinamizar, lle gusta entrar nos sorteos e desde a asociación vamos a seguir intentando que isto siga crecendo neste sentido, non? O incremento de participación evidencia o interese de clientes e empresas por este tipo de campañas de dinamización que contribúen a reforzar o tecido comercial e hostaleiro do municipio. Creo que para calqueira ribeirense ou visitante tamén é un incentivo espectacular participar, consumir no noso concello, comprar, tomarse algo, comer fora, porque sabes que pode ser receptor desos 1000 euros. Polo tanto, creo que a xente o demostra participando cada vez máis e creo que iso é importante, poñer en valor que consumir en Ribeira, ademais de facelo en sitios de moitísima calidade, que ademais aportas moito á economía local, aos comerciantes, aos restauradores, aos empresarios dos negocios de hostelería, que ademais son veciños todos eles. E o colectivo de comerciantes e hostaleiros Zona Aberta de Vilagarcía entregaba nas últimas horas o premio do sorteo da súa campaña do Día do Pai. O gañador foi Alberto Nogueira, un papá que participou neste sorteo grazas a unha compra feita na zapatería Iñaki por un valor de 40 euros. O acto precisamente tivo lugar neste establecemento situado na Rúa do Río. Este ano a campaña de Zona Aberta era para papá por 10, é dicir, o valor do ticket gañador tiña que multiplicarse por 10. Deste xeito, o afortunado recibiu un premio de 400 euros. Dende Zona Aberta explican que este ano querían organizar unha iniciativa diferente, aproveitando que esta era unha campaña especial do Día do Pai, porque coincidía cunha xornada festiva en Galicia. O colectivo poñía en xogo para esta iniciativa ata 500 euros, co obxectivo de animar as vendas dos establecementos adheridos. O Centro Princesa Leticia de Vilagarcía, que xestiona a Asociación Amencer as Paces, recibiu unha visita moi especial. O recoñecido pianista James Rose achegouse ás instalacións e compartiu parte da tarde cos seus usuarios e cos organizadores do Solifest. Hai unhas semanas, o artista enviaba un vídeo apoiando a celebración deste festival solidario. A visita de Rose produciuse un día antes da súa actuación no auditorio de Vilagarcía. Este venres, ás 8:30 da tarde, arrancaba o seu espectáculo, que é unha mestura entre concerto e stand-up con explicación sobre as pezas e referencias á súa traxectoria vital. Pois así, con James Rhodes marchamos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Gocen da fin de semana. Adeus.